como todo o mundo pode comprobar, nos estamos tomando moi en serio esta competencia. Cando nos pedimos a competencia ao litoral era porque creíamos que desde aquí se podía xestionar mellor. E preservar o noso litoral, e os galegos somos os primeiros interesados, non quere decir non tocalo en absoluto. Eso podía ser o sinxelo, pero ni siquiera sería valiente, volvo a hablar de valentía, ni sería eficaz. Toda a vida vivimos no noso litoral. Temos que vivir, en Galicia vivimos tamén pegados á costa e vivimos da costa, e se pode facer. E estes exemplos de arquitectura hai moito tempo, as carpinterías de Ribeira, os furanchos, que hai tantísimos na zona da costa, non só, pero tamén na zona da costa, son exemplos de integración e de respeto, e, polo tanto, o que queríamos era decir que con respeto, con cariño, con tradición, tamén con modernidade, hai que seguir vivindo do litoral e no litoral. E non hai que ter nin posturas de todo vale, sería un enorme erro, e o exemplo dos chiringuitos. Hai magníficas instalacións agora mesmo en moitos sitios do noso litoral e tamén hai cousas horribles, e, por lo tanto, tamén hai que decilo, e isto é a razón desta iniciativa. Empezamos un ano 26 moi prometedor para o litoral. E vou facer o chamamento a todo o mundo para que participe, para que faga propostas, para que aproveite as oportunidades, que ninguén espere que a Xunta de Galicia, todo o contrario, permita facer o que todos temos claro que non se pode facer, pero que tamén todo o mundo confíe en que teremos unha postura intelixente para, respetando o noso territorio, poñendo en valor, engrandecendo, enriquecendo, non perdamos unha sola oportunidade. Creo que este vai ser un gran ano dunha andadura que acaba de empezar, pero que pode ter o recorrido que todos queramos. Creo que esta é unha magnífica maneira de empezalo, e eu agardo que este ano os que nos visiten, os de Madrid en primeiro lugar, saben o que é un furancho, por lo tanto, todo isto non lle resulta descoñecido en absoluto, poidan comprobar que toda esa Galicia que cada vez está máis de moda é porque non nos volvemos tolos, é porque sabemos que conservando as tradicións e facendo as cousas con sentidiño e con calidade, temos un percorrido enorme.